Seguimos falando de animais, máis ou menos. Levarse como o can e o gato sempre fixo referencia a unha inimizade entre dúas mascotas que parecían irreconciliables, pero, ollo, porque tanto estudos recentes como as propias familias destes animais desterran ese mito. Vale máis unha imaxe ca 1000 palabras. Vale máis para desterrar unha crenza, a de levarse como a can e o gato. Un mito con trazas negativas que tanto as imaxes como a ciencia como a propia realidade non corroboran. Moitas veces un gato acepta millor a un animal doutra especie, é dicir, a un can, a un coello, que a un gato. Pero para que un can e un gato cheguen a compartir xogos, colchón e ata comida, teñen que pasar un proceso. Criárense xuntos é un plus, pero a educación tamén xoga. Tamén é importante que o gato teña unha zona alta onde refuxiarse se as cousas se poñen serias. Hai moitos factores que implican en que un can e un gato se poidan levar ben. Un deles pode ser que se coñezan desde que son cachorros. Outro é a maneira de introducción dese novo animal á casa, que sexa unha introducción paulatina, con calma. É totalmente factible que un can e un gato se leven ben e que esa amizade perviva de xeración en xeración. E despois coñecemos tamén gatos e cans que conviven perfectamente, pero varias xeracións e nunca tiveron ningún problema. Ademais, son amigos entre eles e incluso familia entre eles, entre cans e gatos. Xa saben, igual lle deberíamos cambiar o sentido ao de levarse como o can e o gato.